Representantes do sector pesqueiro mantiveron esta mañá un encontro na Dirección Xeral de Pesca para informarlles de que a pescaría da anguía con butrón que se realiza na desembocadura do Ulla pasará a depender da Consellería do Mar e non de Medio Ambiente como ata agora. Tivemos hoxe unha reunión, agora mañán ca Dirección Xeral de Pesca, co seu director, nada, era para informarnos que a pesquería que había de butrón na zona do río que levaba Medio Ambiente pasan a gestionalo agora desde mar. O que a pesquería vai continuar igual como estaba na zona de Medio Ambiente. Entenden que este cambio favorecerá a xestión da pescaría ou axilizar as tramitacións, evitando a obriga de presentar informes dos que xa dispón a Administración competente. De cara aos mariñeiros vai ser moito máis ágil a hora de que sea todo en mar, porque Medio Ambiente pedíanos uns informes, pedían varias cousas que hacia eles a hora de gestionar era un contratempo grande que tiñan en eso. Pero bueno, ahora leválo ao mar vai ser todo máis ágil e eu penso que saliron contentos, a verdad, que da reunión os mariñeiros.